Boas tardes a todos, a todas. Vexo moitas personalidades, Miguel Bautista, o senador, o exalcalde da Rúa, o señor alcalde de Vilamartín, parte da corporación de Vilamartín, a directiva do Instituto de Estudio Valdeorreses, xunto co amigo Aurelio, que agradecemos a visita, ya están de aquí, a presencia, vaya, a todas as veciñas e veciños, que vos queremos a todos, entonces estamos moi contentos de ter tantísima xente. A min mandaronme, temos un guión e íamos a ver como nos sale, pero penso que nos vai salir ben. Mandaronme falar de David e do libro, vou falar un pouquiño de David. Era o ano 1985, cando me convidaron a ir de guía de natureza ao Parque Natural do Invernadeiro, que estaba casi recién estrenado como parque. Iba un grupo de nenos da rúa e iba outro grupo de nenos do Colexio Público de Vilamartín, onde David estaba de mestre entonces. A mí gustame máis mestre. Estaba o David ali de mestre. Entonces, ali, pois, tuvemos uns días, eu tiña a miña filla Amparo que está por aí, tiña uns pouquiños anos, ainda era pequeniña, naceu no 82, entonces ainda tiña 3 aniños. Collín e colguei os cheles meus do traballo e marchei para lá de guía, estuveñes explicando o que eu sabía e o que eu puden explicar, e pasamos uns días maravillosos, pero o mellor foi o equipo que levábamos. Levábamos don Moisés, que era o director do Colexio Público da Rúa, e levábamos a Germán, que estaba de director aquí no Colexio Público, e iba David tamén. E ali, pois, fragouse unha amistade, porque a familia temos a que nos toca, pero os amigos buscámonos nós. Si fallamos, eu penso sempre tuve un bon ollo. É unha amistad, pois, que segue, para min, David é da familia. Para min, David é igual que un familiar, exactamente igual. Conocín ao seu pai, conocín a súa mãe, conozco os seus fillos, conozco a Esther, a súa muller, e a David, pois, eu cando chego ali, estou na miña casa. David é unha persona, porque se fija a mí, moitas veces poñemos a falar con un amigo ou con un coñecido ou con un veciño, contamos, mira, cando eu estuve na mili e ainda non acabas de falar, pois isto pasoume a min tamén, ou están, en vez de estarte escoitando, están esperando, e xa teñen na cabeza algo para cando tú, antes de acabar, xa che están dicindo outro tanto ou algo parecido. David non fai eso. David escoita, almacena, e depois escribe e regálanos. Fai uns días, o día 2 de xaneiro, en Cernego fixos unha festa. Con 4 pesetas, con 4 euros, trouxeronse 4 gaiteiros, uns chocolate, uns churros. E xuntaronse os veciños, e o que quixo ir. Estúvose falando entre os veciños, entre uns e outros, estiveron a gusto, bebendo un viño, comendo uns churros, os nenos xogaban por ali, uns iban a explorar aquela casa por aquel calexón a ver onde daba, os outros iban polo outro lado xogando ao escondite, había 2 cans por ali que iban detrás dos nenos, 2 cans bastante grandes, iban detrás dos nenos, fixeron os amigos todos, onde iban os nenos iban os cans. Ao medio da festa baixou, cando estaban pola mitad máis ou menos do tempo, baixou do monte, baixou un rebaño de cabras e ovellas, pasaron xusto pegados aos gaiteiros, quedaron os que eran da fora, quedaron ca boca aberta mirando, mira que ben, pois, tal. Cando chegou a hora que se puxo o sol, porque ponse un pouquiño antes, porque está a ladeira dos outros de Castañeiro, que dá hacia Busdei, pois tapa un pouco, e puxo o sol un pouco antes que se pon no outro lado. E ao refrescar un pouco, que estaba o día bastante fresco, dicen máis aos nenos, vámonos para a casa. Eu non quero marchar, poñendo as chaquetas e marchamos, que non quero marchar. Pois ese non quero marchar está aquí. Isto non son contos, son as vivencias que tuvo David desde neno, e fálanos das amistades entre veciños, entre nenos, dos xogos, de que na casa e nas fincas dos ricos había fruta,
nas dos pobres non, que preferían que caíra e se pudrira que darlle a un pobre, daquelas emigracións que houbo, e moitos non puderon nin volver, que quedaron ali. Tuveron que marchar pola necesidade, pero quedaron ali. Pois eso todo conto aquí David neste libro. É o mismo que viaxar ao pasado. O que falaba de Cernego, que non ven ao caso, pero si ven ao caso. É o mismo. Estamos vendo a amistad entre nenos. Aqueles nenos que se xuntaron en Cernego non volven a estar xuntos nunca máis na vida. Por qué? Porque uns son dun xeito, outros son do outro, e coincidiu aquel día que foron ali. Pero aunque os queiramos xuntar, non se volven xuntar. É como cando un vai á mili, está no campamento, despois cada un vai para o seu cuartel. A mitad do cuartel, a mitad do tempo de mili, xa moitos faleceron, uns de accidente e outros de suicidio. Pasoume a min, que teño compañeiros que ao licenciarnos xa non nos licenciamos todos, pois con eso pasa o mismo. En este libro é do que nos fala. Fala da amistad entre veciños, do cariño que hai, das costumbres, dos traballos, que vai segar a erva, que vai picar a leña, que apaña a leña po lume, que estamos falando ao redor dunha lareira e non son contos, son aquelas vivencias adornadas un pouquiño daquelas xentes. Entonces, eu, para non estenderme máis, porque según o guión, me parece que ao mellor ainda teño que falar algo máis, voulle dar paso ao amigo Antonio Castro Voces. Antonio Castro Voces, pois, é un gran amigo meu, desde fai moitísimos anos, é un historiador de Quereño, todos máis ou menos sabendes quen é, temos andado o camiño xuntos, ten feito o traballo sobre o viño de Valdeorras, que eu estuve ao lado del, traballou, fixo outro libro sobre Larouco, e tamén estuvemos xuntos outra vez xuntiños, e andando os camiños xuntos, colaborando un co outro, e axudando eu no que puden e no que eu sabía, nos meus coñecementos. Fixo a guía Everest da Rúa e de Petín, da editorial Everest, e ali estaba eu tamén botándolle as migas de pan ás pitas para facer a foto diante do Pazo do Outeiro, que saliu moi bonita, porque as pitas non estaban e o pazo salía moi bonito, pero xa hai que botarlle algo de comer ás galiñas, e botamos de comer ás galiñas, e aí quedou o recuerdo. É iso, quero dicir que levamos moitos anos xuntos, tanto falaba eu de Castro Voces, que ainda o comentábamos hai un pouco, que unha vez estaba na Barosa, con unha navalliña, quitando uns extractos ali dunha cerámica romana, e saliu unha peza, que era unha peza de un cachiño de cerámica, pois que non era feita ao torno, que era cos dedos e así amasada e tal, e dicía, tiña o meu fillo ao lado, e digo, mira, Moisés, isto é romano, esta é cerámica sigilata hispánica que é romana, pero esta de aquí, esta é do Castro, do Castro Voces. Deixo vos con el, moitas gracias.